Boas atrasadas. Hoxe imos a falar dunha muller cuxo nome está en boca de todo o mundo polo nome do novo hospital de Madrid, o Isabel Zendá. Pero alguén sabe quen foi en realidade? A verdade é que non se sabe se era Zendal ou Sendella ou calquera das outras 33 variantes que tiña seu nome. O que si se sabe é que Isabel Zendal naceu en Santa Mariña de Parada, en Ordes, no 1771, dentro dunha familia humilde, sendo maior dunha familia numerosa. O seu oficio era de enfermeira. Ademais, era reitora da Casa de Expósitos da Coruña, dende 1800. E unha casa de expósitos é un orfanato. Era moi coñecida porque cuidaba moi ben dos nenos e nenas orfos. É considerada a primeira enfermeira en ir nunha expedición internacional, a coñecida como Real Expedición Filantrópica da Vacina Variólica. Vamos, a Expedición Balmis, dirixida polo doutor co mesmo apelido, Balmis, no ano 1803. En que consistiu esta expedición? En ir ás colonias do continente americano a vacinar da varíola. E por qué? Porque durante o século XVIII e XIX había un gran brote de varíola por toda Europa. Para que unha vacina se manteña, teñense que cumprir uns requisitos como a temperatura para mantela, como ben sabemos agora coas do COVID. Como credes que farían para trasladar as vacinas de Europa ás Américas en barco? Sí, claro. No 1800 non había aviones ni frigoríficos. A solución pasou por vacinar a 22 nenos para que levasen a vacina no seu corpo ata América. Estes nenos tiñan entre 3 e 9 anos. E incluso se di que entre estes nenos estaba o fillo de Isabel Zendal, Benito. A expedición durou 10 anos e tamén pasou polas Filipinas. Se vos pica curiosidade e queredes saber máis sobre esta expedición, podedes ler o libro Os nenos da variola, de María Soler, onde narra a viaxe de Isabel Zendal. Isabel Zendal non volveu a Europa, quedándose en México onde faleceu. Ata aquí o rastrexo da primeira enfermeira galega que estuvo nunha expedición internacional e esperamos que aprendese desmoito. Chao!